A empresa Vandaluz recibiu este martes unha ilustre visita do presidente da Xunta de Galicia. Núñez Feijóo estivo en Moraña, onde despois de realizar unha visita guiada polas instalacións da factoría morañesa, aproveitou a ocasión para sinalar que a Xunta seguirá comprometida cunha terra que ofrece estabilidade política e económica referíndose a Galicia. Que Galicia é un bo lugar para investir, porque Galicia ten estabilidade económica, ten estabilidade política, estabilidade institucional, hai confianza, hai compromiso e, sobre todo, hai certezas e hai garantías. Neste momento, calquera persona que quere invertir ten un lugar axeitado para facelo. E ten un lugar donde as garantías e a estabilidade nos interesa. E donde nos interesa moitísimo, pois, mandar esa mensaxe de confianza para que os inversores acudan a Galicia para invertir de forma segura, de forma estable. Feijóo asegurou que a Administración Autonómica seguirá dando resposta ás necesidades dos emprendedores facilitando os investimentos no tecido industrial da comunidade, cuns orzamentos para 2019 que destinarán un 17% máis de fondos para o financiamento de iniciativas empresariais. Por iso podemos decir que vamos a dedicar un 17% máis de fondos do presuposto do ano que ven, 50 millóns de euros, a financiamento de novas iniciativas empresariais, que vamos a destinar outros 40 millóns de euros ás empresas que aposten pola digitalización e pola implantación da industria 4.0, que estamos tramitando na metade de tempo as iniciativas de un certo volumen que aposten por incorporarse e implantarse en Galicia a través da Lei de Implantación Empresarial, cunha nova figura xurídica que creamos na Lei de Acompañamento. No acto, no que tamén estiveron presentes a alcaldesa de Moraña, o conselleiro de Economía, Emprego e Industria, así como delegado da Xunta na provincia, entre outros, o presidente puido coñecer como se traballa neste grupo empresarial que conta con 4 plantas de producción repartidas entre Moraña, Barcelona, Italia e Miami, e con distribuidores en países tales como Francia, Portugal, Italia, Alemania, Suiza, Bélxica e Holanda.